Tanto para o Concello como para a Deputación de Pontevedra, esta é unha actuación fundamental para o Grove. A mellora desta estrada dende San Vicente ata a Igrexa Parroquial vai supoñer novas zonas para os peóns, a humanización deste espazo para convertelo nunha praza e a creación de dúas plataformas de convivencia compartida entre vehículos e peóns que se van situar naqueles puntos onde o número de vivendas é máis elevado. Para o alcalde, esta é unha boa solución que responde á filosofía do proxecto. Fai factible a obra porque facer as beiras rúas no sentido tradicional que todos podemos ter na mente non nos iba a permitir levar adiante unha obra destas características, porque eses tramos, sobre todo os máis estreitos, obrigaría a expropiar e a tirar casas, que tampouco era a cuestión. Aquí do que se trata era de mellorar a seguridade vial, de darlle prioridade aos peóns. A mellora da seguridade vai implicar tamén a limitación de todo o treito a 30 km por hora. A velocidade deberá rebaixarse a 20 nas dúas plataformas de convivencia compartida. Esta mañá o rexedor Meco e o deputado de Mobilidade do ente provincial supervisaron os traballos. Ambos coinciden en que este é un dos proxectos estrela desta legislatura na localidade. Eu creo que é un dos fitos máis importantes deste mandato no Concello do Grove, deste mandato e dos últimos anos, porque é algo que o rural nos estaba demandando e San Vicente. É unha obra de 540.000 euros, moi importante, donde unha parte moi importante aporta a Diputación e outra parte ao Concello e ademais estamos en plazo. Creo que ademais mellorouse moitísimo e penso que estamos cumplindo un pouco esas expectativas e os obxectivos que nos habíamos marcado do principio. É un proxecto estrela para o Concello, se o acaba de decir, pero tamén un proxecto estrela para a Deputación, porque vai ser o primeiro que se vai a visualizar nun entorno rural urbano como este e vai ser un exemplo de como se poden facer as cousas de outra maneira e, dende logo, vamos a poder demostrarlle a outros concellos ou a outros alcaldes e alcaldesas que se poden facer as cousas de outra maneira, pero tamén vai ser un exemplo, estou seguro, para mostrar alén das nosas fronteiras, porque seguro que moita xente está vendo hoxe en día na Deputación como se están facendo as cousas de outra maneira, pensando priorizadamente nas persoas por riba de todo. Despois de 2 meses en marcha, a actuación quedará suspendida para tentar que o impacto sobre os usuarios dos areais desta zona sexa o mínimo posible durante o verán. Os traballos retomaránse en setembro e, en principio, a obra estará rematada a finais de outubro.